Tenemos aquí a Tete y a Rosa, que hicieron de Sofía y de Alberto respectivamente en la segunda parte de Último Descanso. Tete, el año pasado hizo un pequeñito cameo, Rosa tuvo un papel principal. ¿Y cómo fue la experiencia esta vez? Veña, Tete. Pois moi ben, non mo esperaba, a verdad que non, eu non quería actuar, pero moi boa experiencia, sí, paseino moi ben, pasámoslo xenial. Eu, bueno, este ano atopei que tive aínda algo máis de papel que o ano pasado, tampouco non agardaba, non penso que sexa o mellor, pero bueno, xa quedou como quedou. Bueno, xa veremos como vai ser a seguinte vez, encantada de facelo. Non sei se voltaremos a repetir ou non, pero se precisades da nosa interpretación, Axuda, interpretación, aquí aquí estamos. estaremos. Bueno, que vergonza, madre mía. Vergüenza por qué, Tete? Pois sí, será pola timidez. Pero la timidez para hacerlo hubo que vencerla. Pois ya está, ya lo vencimos. Pois ya está. Pa la próxima. Estamos preparadas para el próximo. ¿Echaste algo de menos? ¿Cambiaríais algo? Eu, no meu caso, cambiaría o feito de ter tanto protagonismo. Eu penso que tiven un protagonismo de máis e tiñamos que ser algo máis repartidiño, penso eu. Sí, non somos egoístas, eh? Hai que repartir papeliños por aí a moita xente. Bueno, veces estamos moi contentas. Ah, eso sí, contenta sí. Sí. O sea, A experiencia boa. Experiencia sí, buena. moi ben, moi ben. Sí. El saldo es positivo. Home, Pasámolo sí, ben, sí, que é o sí, o saldo importante. é positivo, sí. A máis, penso que o traballo vai quedar moi bonito. Disfrutamos. Disfrutaste. Que é do que se trata. Sí. Era de lo que se trataba, efectivamente. Vale. Pues muchas gracias por vuestra participación y esperemos vernos en el siguiente, si lo hay. Hombre, nos veremos. Agardemos. Chao, chao. Buenas tardes, comadres. Buenas tardes. Este año tenemos una comadre más. Pois sí. Para el año pasado, esta señora era la señora de las viandas y ahora es una comadre más. Gracias a ella resultó todo muchísimo Pois más sí, pois fluido. Todas lo hicimos Moi ben, bastante moi ben. bien. Genial, genial. Pasámoslo de maravilla. Pois sí. Qué ilusión. Esperamos un papel más protagonista. Más, La siguiente vez. Ah, o sea, aquí las que hacían los hijos no querían papel protagonista, pero vosotras sí. Nosotros sí. Vosotras. Bueno, ¿echasteis algo de menos? ¿Cambiaríais algo? Cogiendo experiencia. Sí, Y la próxima sí. vez lo bordamos, Lo ya vamos bordamos, a los sí. Oscars. Y las tres juntas como multiplicamos. Sí. La verdad. Mira, la sensación de verte en una butaca viendo una pantalla, una película, a verte luego en la pantalla Pues sí. y realizando una obra Eso es lo mejor. recomendable para mayores de 60. Ya a las tres las primeras de la fila. Sí. Juntas. Juntas. Siempre juntas, Siempre Xuntas. juntas. Las tres mosqueteras. Más o menos. Casi, casi. Buenísimo. Porque estas lenguas dan para mucho, ¿eh? Non lo sabéis vosotros todavía. Hai moita xente que cose pa fora. Moita, moita. Muchas gracias. Venga, Gracias a un besito, vosotras. un Venga. besito. Beso. Chao, Chao. Chao. Esther y Teresa. Hola. Hicieron de madre abadesa y la floristera. Teresa ya participó, tuvo un papel pequeñito el año pasado. Esther es la primera vez que participa con nosotros en el corto. ¿Y qué tal la experiencia, Esther? Estupenda. Esther, como novata, Sí, como novata, ben, moi ben. Non sabía de que iba esto, pero é moi entretenido, é un grupo moi xeitoso. Teresa, tú, como veterana del año pasado. Veterana ya, pues nada, me ofrecieron ser florista y encantada, porque la floristería era preciosa, como se puede ver en el vídeo. Las flores, las rosas maravillosas, las rosas para Felipe, y se las llevaremos durante todo el año, como él nos encargó. Ahí estarán las rosas de Felipe en su tumba, Te lo pasas en su mausoleo. Sí, lo pasé bien, lo pasé bien. También como el año pasado, Teresa. Igual, igual. No puedo decir mejor, aunque el tiempo más o menos sería el mismo. Pero bien, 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 las dos ocasiones han sido fantásticas. Para repetir. Esther, el saldo deste año A min de la Felipe aventura. encargoume misas e a verdad que a localización estuvo moi ben, a xente portouse moi ben con nós e bueno, as misas pois aí quedan. Aí quedan. Aí quedan, Encargadas. Sí, encargadas. Pois haberá que ir rezarlle as misas a Felipe. Sí. Esperamos veros a las dos para el próximo, si lo hay, entonces. Sí, home, sí, claro esperamos que sí. llegar ahí. Mari Carmen y José Luis son nuestra Josefa y nuestro Felipe. Tuvieron un papel protagonista los dos en el corto anterior, O último descanso. José Luis le tocó un papel muy difícil, que era estar alí quietiño, calado, sin reír nada, nada, nada. Que tal a experiencia este ano que tuvestes diálogos? É que eu fun sempre un difunto. Entonces, claro, fun moi feliz cos compañeiros todos que teño, que quedei da amistad que hai e da comunicación que temos entre todos, e eso agradoume moitísimo, que estou feliz de que me apuntaran a este curso, que non fun eu, foi a miña filla. Pois tes que ir alí, que hai un curso que se empeza ahora alí, en Ribeira. Bueno, pois se ti me mandas, non queda máis remedio. <laughs> Mari Carmen, este año tuviste diálogos. El año pasado casi fue un monólogo. Este año tenías diálogos. ¿Y qué tal la experiencia de pasar de monologuista a tener diálogos con los compañeros? Sí, a verdade que o ano no corto anterior o que fixen foi a maior parte do tempo chorar. <laughs> Entón, bueno, desta vez si teño un pouco máis de cambio de escenas, entonces pois foi moito máis ameno, moito máis divertido. Subraio o que di José Luis, entonces este corto penso que vai a quedar moi bonito nese sentido. Estamos moi contentos realmente. O sea, tenemos un saldo en general positivo. Sí, por El año supuesto. pasado ya lo teníamos Sí. y este año pues, hemos evolucionado, como dices tú, mejorado un poco y Sobre todo por la unidad que tenemos entre todos los compañeros. Sí. E a La relación que tenemos entre todos. Sí, e a Que experiencia. eso es importantísimo. E a experiencia, porque o ano pasado foi un pouco así rápido, saleunos ben dentro das posibilidades que tiñamos e máis do que fixemos, pero este ano, claro, pudemos aprender máis, ter máis experiencia, estar máis preparados, unha experiencia maravillosa, para repetir. Hombre, para repetir. José Carlos, También el que faltaba. El año pasado le quedó sin marido y este año tiene dos. Dos. Este año Entonces, tiene. Ganó por partida ¿Cuáles son? doble. Este año Estos tiene dos. Estos marido, dos. Claro. Este año tiene marido y querido. No, no. Claro, por tanto llorar. Este año tiene dos resultones. <laughs> Tanto llorar que al final se multiplicaron. José Carlos no participó en el corto del año pasado, entró con un papel protagonista este año, también con bastantes diálogos y bastante papel. ¿Qué tal la experiencia, José Carlos? Pues la verdad es que muy satisfecho. Cumplí ese gusanillo que suele tener todo el mundo que quiere ser un pequeño artista y creo que lo he conseguido. Y la verdad es que estoy muy ilusionado con el proyecto y los compañeros y el reparto fantásticos, todo el apoyo que nos ha unido a todos en una comunidad pequeña pero muy unida, muy, muy, muy orgulloso de ser alguien al que aceptaron en este grupo que ya estaba formado del año pasado y que por fin uní y cumplí mi sueño. Y nosotros contentos de que viniese José Carlos porque aportó muchísimo y Aporté hasta el bigote. <laughs> Sí, aportó muchísimo. Pues mañana te lo cortamos. Mañana lo cortamos, mañana lo cortamos. Que tu experiencia entonces positiva también, José Carlos. Volveré a repetir, volveré a repetir. Volveremos, Pues volveremos. entonces nos vemos en el siguiente. Volveremos. Sin lugar a dudas. Pura es la compañera que hizo de Sofía en el corto anterior y en este corto. En este corto tuvo un papel más grande. ¿Cómo fue el cambio, Pura? Bueno, pois hola, aquí estamos, cas mismas ganas, ca misma ilusión e con máis nervios que antes, creo. O cambio foi bo, a min gustoume, os compañeiros estupendos, axudáronme, entonces sentime ben. Esta vez el personaje tenía más protagonismo, más diálogo y un bagaje más amplio, traía más intención. Pois sí, porque o tema tamén se prestaba para iso, tamén foi un pouco máis largo, afondamos na situación, e bueno, eu túveme que meter no papel e non me iba a ir aí tamén así sin nada. No, meterte metiste. <laughs> Y que Sofía no se iba sin nada, lo dejaste bien claro. Hombre, despois de pasar tantos traballos non iba a quedar eu así. En el corto anterior la frase foi "a min queríame máis". E nesta demostrouse. Efectivamente. Repetimos para el siguiente. Pois sí, pero que non sea de amante, porfa. Cambiaremos o tema. Cambiaremos o tema e cambiaremos o personaje, esperemos. Pois tamén. Gracias, Pura, pola túa colaboración. A ti. Herdanzas Cruzadas es la segunda parte de Último Descanso, que grabamos el año pasado. Es una evolución, no solo la segunda parte, puesto que hemos evolucionado a nivel técnico y a nivel de diálogos. El año pasado grabamos en un ambiente cerrado, en un aula. Este año hemos tenido diálogos y localizaciones en exteriores. Hay un importante trabajo detrás por parte de todos los que hemos colaborado en el corto. Hemos tenido que reunirnos. El año pasado fue más improvisado, este año ya no. Este año fue todo más planificado, más controlados los ambientes, el poco equipo técnico del que disponemos, y esperamos, pues, que el resultado del trabajo de varios meses os guste. Yo he disfrutado bastante haciéndolo, el ambiente de trabajo, como han dicho los compañeros, ha sido muy bueno, hemos disfrutado en general todos haciendo el corto y esperemos que vosotros disfrutéis o hayáis disfrutado viéndolo. Sí. Buenas tardes, José Manuel. Boas tardes. José Manuel es el director de nuestro corto de Último Descanso y de Herdanzas Cruzadas. ¿Qué tal la experiencia? Bueno, este ano máis complicada que o ano pasado, pero bueno, ben, sin problema. ¿Dónde encontraste las complicaciones? Hombre, foi mover máis xente, máis <laughs> tempo planificar, as cousas salieron como salieron, e ao final pois chegamos a isto. Bueno, las cosas no salieron tan mal. Bueno, eso só dirán despois cando se saque o corte. Quero dicir, este año foi máis complicado porque disponíamos, afortunadamente, de un pequeño equipo técnico, micrófonos, trípodes, alguna cámara más, y rodamos en exteriores, que hubo que buscar localizaciones. Ahí sí hubo dificultad, pero en el resto. No equipo técnico dificultad ningunha porque máis ou menos sabémoslo manejar todos, pero localizar exteriores, poñerse de acuerdo coa xente pos días que podemos ir, sincronizarnos nós si podemos ir nesos días, e todo esto pois é complicado, e de feito pois nos levou o tempo que nos levou. Eso fue lo que quizás hizo que tardáramos más, teniendo en cuenta que el año pasado rodamos en 2 horas y este año tardamos varias semanas. Pódose haber rodado antes, pero tamén o tempo tampouco axudou entonces entre eso, que nos movíamos máis cantidad de xente, pois foi un pouquiño máis complicado. Elaborar diálogos, la parte técnica, el año pasado fue más improvisación, este año nos dedicamos mucho tiempo a la parte técnica y yo creo que la dificultad estuvo más en la parte técnica, en elaborar los diálogos, las listas de escenas, y aparte de buscar las localizaciones, evidentemente. Efectivamente, eso é certo. Estamos aínda un pouco verdes no que é en creación de diálogos e de situacións para despois plasmarlas diante dunha cámara, pero bueno, vamos aprendendo e iremos pouco a pouco mellorando as cousas. El saldo al final? Eu penso que positivo. Sobre todo, pa miña experiencia, pois sírveme pa aprender moitísimas cousas máis das que o ano pasado non tiña ni puñetera idea. E bueno, pois si isto sigue pa diante, seguimos facendo cousas, pois iremos mellorando pouco a pouco. Parece que la gente tiene ganas de seguir haciendo cosas. Bueno, pois eu tamén, pero este ano nas próximas vou a cobrar, que conste. <laughs> Pois yo quiero mi porcentaje. Bueno, terémoslo en conta. Ahora, en principio, vamos a tomar un descansiño para poñer a cabeza no seu sitio e despois empezaremos con algo novo. Eu creo que o descansiño vamos a tomar todos, que creo que o necesitamos, porque foi moito furor, moito querer facer. No, a veces querer facer cousas e non poder pois polo tempo, porque a xente non se pode xuntar, porque os sitios onde queres ir non es, neses momentos non podes ir, pois é complicado, indiscutiblemente. Pero bueno, hai un refrán que di que fai máis quen quer que quen pode, así que Es verdad. nós estamos en quen quer.. Pois ala, hasta la próxima, dille. Que presumido. Vos sentádesvos aí, que vouvos a coller. A ver, xa nos espera. Vamos a atender. Que atendendo. Xubilarse, non sei. Sí, eso. Ou cando nos vamos cando nos vamos a ver outra vez. E ti se Sí, eso, mellor que de viaxe, de viaxe se está o meu marido, marido vivo, vivo, pois, te dixe eso, xa che dixen antes que temos que andar con moito cuidado, que nos poden ver. E tal, e despois, bueno, pois aí buscamos, a partir de aí xa buscamos o final desa frase. Cando a digades, xa buscamos, pois, o que di, coller la man, sonrisa, tal, cual, e de aquí, e de allá. Ei, parade, parade, corredes moito. Corredes moito. Vais apurando. E que vas a falar, en gallego ou en castellano? Yo soy castrepo, bueno, hablo gallego. Vamos a, bueno, igual. Vamos a ver, Matilla, que non pasa nada, Matilla. Vai, sí, porque estamos Matilla, pero que non pasa nada. Te digo. Canto tempo levábamos sin vernos? Non podes golpear a mesa. Vale. Jo, canto tempo levábamos sin vernos. Tiña unhas ganas. Está grabando, non está grabando? Bueno, pero eu estoume motivando. Pon outra caña. Un chupito. Esta cena ten que salir a É que máis é un pelo, é un pelo, que máis dá? Eso. Ese además é natural, son tomas naturais. Ai, que alegría de verte. Eu estou pa ti o que faga falta. Sempre. Ai, que camelador eres. Bueno, diría Rubén. O que faga falta tamén, por ti. Miña rubia. Cada que me fai así dá unha risa. Quéroche moito. Canto que me dá risa. Que? Non nos podemos tocar, eh? Ai, sí. No, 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 que hay gente que nos ve todavía en el pueblo. Andan unas cotillas. Comadre, mira alí. Que pasa? Mira, non é aquela a viúda, a Josefa, Que viúda me de dis? Felipe. Que me dis do brazo dun home? Miña. É aquel Non é o administrador. Mira, eu teño que decirche. Durante o entierro xa notei unhas olladiñas entre eles. Tu e ti non? Non, pero que me dis? Pobre Felipe, fai un mes aínda que non enterrou, non hai vergonza, eh? Ela tíñanos ben engañada, eh? Hola, a ver que tal? Escóitasme ou non? Buen día, señor Juan. Empezamos mal, eh? Non te preocupes. Hai que repetir, non vamos a... Ti non te podes parar. Ti tes que empezar a falar cando el... Ai, se sente. Ah. Buenos días, señor Juan. Que? Non é sin tempo, eh? Xa che vale. Bueno. Empezamos mal. Joder, se che pido o café se vai estar frío. Pero yo creo que Juan sabe la escena, hombre. No. Vos, vos, vos. Non quere salir, non quere salir na película. Vos. A ver. Mirar por uns papéis. Papéis. Quería... Para. Estás sempre aí. Ai, carai. Apagad esas luces. Hola. Escoitóuseme? Non sei. Bueno. Ti fala, Ti fala. Vale. Que estamos así como falando, veña. Vale, bueno, agora estamos a gravar xa ou aínda non? Sí. Isto é do de verdade xa? Sí. Empezaba eu logo. Queredes que vos que Vas quere, hablando para ver el micro como funciona. Tú sigue. Que queredes que vos diga? Que todo vai ben ou que todo está moi complexo no día de hoxe? Que hoxe chove e mañá vamos ver que te... Para meterte no cárcel. Pichoncito. Eh? Enterrado, eh? Sí. Nin por eses pouquiños días. Siquiera... Chao, chao. Ai. Ah, dijo, ai, mi madre. Bueno, el tampouco se quedaba atrás, eh. No, El no, tamén xa dis che que tiña unha vida aparte da casa. Hai xente que che anda moi ocupada. Sí, mira tú. Mira. Sí, muller, sí, pero bueno. Bueno. A saber con cantas intentou el, ou con cantas dou. Ai, bueno, sí.